Ola, chámome Otis e son deseñador de camisetas. Teño a miña propia marca que se chama Lobisome. Sei que estades a desenrolar a experiencia de 21 días co galego e quería felicitarvos e animarmos a que chegades ao fin do proxecto e a que usedes o galego nas vosas vidas. Eu, pola miña parte, uso o galego no meu traballo porque imprimimos camisolas con logos divertidos en galego, como por exemplo, pois, Eche o que hai, Feixes de grelos ou Mal rallo te parta. E así é como me gaño a vida, grazas ao galego. Moitas grazas pola vosa atención e un saúdo desde Ourense.